3 mesas redondas completaban a xornada, a primeira dedicada ao papel que xogará o AVE na recuperación turística de Galicia. Un destino de éxito que é Galicia, castigado como a todos pola pandemia, pero que se ve favorecido e impulsado por dous factores importantes. Por un lado, o Ano Santo Xacobeo 2021, con continuidade en 2022, e a chegada do AVE, que é o motivo deste foro no día de hoxe, que sitúa a Galicia a 2 horas e 15 minutos, Madrid-Ourense. Neste senso, desempeñan un papel moi importante para sacar ese máximo proveito, tanto o turismo de Galicia, como aínda máis o sector do clúster de turismo, importante, e como non a administración local aquí. A clave para a recuperación está segundo a directora de Turismo de Galicia en ofrecer unha alternativa de calidade. Isto pois nos vai a permitir tamén a poder traballar conxuntamente xunto co sector, pero estar moi preparados, non convertir a eses posibles turistas en excursionistas, senón en ter produtos atractivos para poder pois seguir posicionándonos como Galicia. Esta oportunidade que nos está a dar o AVE, a pesar de despois de 20 anos da inauguración en Sevilla, pois ter a oportunidade de aproveitar e de dar o mellor de nós, como recordaba pois tamén a ministra Ana Pastor, que dende aquí pois a saúdo, con ese Xacobeo que está prorrogado e que tamén temos a oportunidade de poder aproveitar. Desde o clúster de turismo din que o sector está preparado, pero que é imprescindible a colaboración público-privada. Nos, desde o clúster de turismo, sempre intentamos ter unha colaboración público-privada. Nestes momentos é cando máis a temos que ter. A min gustaríame, está aquí Nava, está aquí o presidente, que houvese unha mesa de confrontación entre a administración e o sector privado, porque hai moitas cousas das que tratar sobre a chegada do AVE, o sector do turismo rural, o sector da enología, a hotelería, a restauración. Temos que buscar esa conexión con outros territorios para atraer xente aquí a Galicia. No caso da provincia de Ourense, afronta esa recuperación cunha nova marca. Indudablemente te vamos a ter a disposición un vehículo de progreso. E cando falo dun vehículo de progreso, digo un verdadeiro aeroporto terrestre que nos creará máis oportunidades de emprego e de riqueza no sector, sendo o sector turístico o que se vai a beneficiar moito máis directamente. Un sector turístico que tamén consideramos beneficioso e estratégico para Ourense.